Saúdos, señoras e señores, tempo de información en Badal Novas. Comenzamos e facémolo como cada día cos nosos titulares. O concurso do martes de Entroido congregou a unha vintena de comparsas e a máis de 1000 persoas nas rúas da vila. O Concello de Ribadavia solicita un obradoiro de emprego conxuntamente con Carballeda de Avia e Castrelo de Miño. A Praza de Abastos e o Instituto Chamoso Lamas organizaron un sorteo dunha cesta de Entroido para recadar fondos para a excursión de fin de curso. E o concurso do martes de Entroido congregou a unha vintena de comparsas e a máis de 1000 persoas que desfilaron a partir das 5 da tarde. O desfile partiu da rúa Otero Pedrallo e transcurriu polas rúas Conde Vallellano, Julio Rodríguez Soto, Calvo Sotelo e Rúa do Paseo. Os arrieiriños de Dacón, gañadores do concurso de comparsas. O segundo premio foi para Lumareda e o terceiro para a AMPA da Uceira. Noraboa a todos os participantes. O xurado estivo integrado por un representante de cada unha das comparsas participantes no concurso, que acordou otorgar o primeiro premio á comparsa Amor a la Mexicana, dos arrieiriños de Dacón, que 2 anos despois volven a gañar neste desfile do martes de Entroido organizado polo Concello do Carballiño. A comparsa daconense leva 1.300 euros cos que está dotado este primeiro premio do Entroido carballiñés. O segundo premio foi para a comparsa da Asociación Lumareda do Carballiño e o seu Orgullo Galego, inspirado na tradición pulpeira, que se leva 1000 euros. A Asociación Entroula e a AMPA do Colexio da Uceira conseguiron o terceiro premio deste concurso. Correspondéronlle 800 euros. O cuarto, quinto e sexto premio, que reciben 400, 350 e 300, foron respectivamente para as comparsas Fantasía de Partovia, Os Azucarados de Maside e Fantasía Boreal da Asociación O Castro de San Amaro. Completan a relación de premiados sétimo e octavo as Padisi e os Nevadiños, que reciben 250 e 200 euros respectivamente, e recibindo a cesis de 120 euros o resto das comparsas participantes. E os protagonistas deste desfile deste ano falaron connosco do mesmo desfile, así como a do Entroido no Carballiño. Señoras e señores, quero presentarlles a Noemí, que é a raíña do Entroido, a raíña por excelencia, porque a verdade, nena, que guapa estás. Moitas gracias, a verdade é que leva moito traballo, pero o importante é botarlle ganas e cariño. Ben, algo moi importante que queremos decirlle a toda a xente que nos escoita é que estos tantos gorros como os traxes están totalmente feitos á man. Totalmente feitos á man. Isto é un traballo de meses e meses. Estamos cos nevadiños que veñen desde terras da parroquia das Neves de Grixoa. Sí. Como estades a vivir este Entroido 2020? Nos como sempre, a pasalo ben. Estamos a pasalo genial. Bueno, vimos en varios desfiles, como pudo ser no Irixo. Faime unha pequena valoración, Roberto, de como se viviu este ano. A ver, esperemos que co tempo en Irixo, Ribadavia, haiga máis xente, o que pasa que andan con outros desfiles, pero bueno, está no Irixo moitísima xente, máis que o ano pasado, estuvo genial, en Ribadavia pasámolo de muerte. Unha valoración deste Entroido 2020 para os liborianos, como leva sido? Bueno, un poquinho triste este ano que nos acaba de irsenos un compañeiro,
O que lle dedicades este ano, Sí, este ano vai dedicado a él, levamos aquí o emblema de dolor, lógicamente, a máis todos somos compañeiros e todos son compañeiros, calquera que nos desaparezca nos vai a doer moitísimo, pero este foi moi reciente. Pero bueno, a valoración é decir que estamos a pasalo moi ben, que o intentamos pasar millor, ferlo pasar ben a xente e desde logo disfrutar do carnaval, que estas bromas son as que se levan. É que nos o entroido gustanos moito, viviríamos un mes inteiro. Un mes inteiro. Un mes inteiro estaríamos de entroido. Bueno, facedeme unha valoración do que vivistedes este ano en canto aos desfiles, non? Moi ben, a mí gustoume moito, divertime moito, sí. Bueno, eu tamén, moi ben, é un desfile cheo de vida, con moito colorido, moi ben, en Ribadavia, en Ourense, en Maside foi espectacular, moi ben, Corcelos, con todo. Coincidides todos en que Maside o desfile foi espectacular. En Maside foi o máis, e eu creo que cada vez está aumentando máis, está sendo máis grande, a xente anímase máis, a máis comparsas, moi... Pero como estades? Moi ben, moi ilusionada. Non vos doen os brazos ni nada. De momento non. Estades moi contentos, non? Moito. Como foron estes desfiles? Ben? Ben, sí. Bueno, con moitas ganas de desfilar no Carballiño. Moitísimas, sí. Por moita sorte, venga, adiante. Gracias. Ano en Ourense caeu a raíña. A raíña. Bueno, que valoración me faz dos carnavales deste ano, do entroido deste ano? Maravilla, maravilla, sentímonos, non sei, quixémoslle facer un homenaxe ao noso povo, que penso que en poucas veces se homenaxeou, e por eso levamos a temática do noso povo. Estamos disfrutando moitísimo, xa en Irixo e en Masido pasamos genial, os peques, como ves, preciosos e dando todo, e aquí hoxe na casa encantados. Que esperades deste desfile do Carballiño? Pásalo ben. Pásalo ben. Pasamos, que os nenes o paso ben, o disfruten, que porque aquí, claro, é o que che decía, que como é onde teñen os amigos, a familia, pois onde... Viven o máis, Que o disfruten, que o vivan, que disfruten dos seus disfraces, dos seus bichiños, da súa carroza e nada máis, é o que esperamos. Pues estuvieron de maravilla. Bueno, contame desde Aspadisi, desde o centro de Aspadisi, este ano vades de vikingos, pode ser? Sí. Por que de vikingos? Porque hicimos el barco de los vikingos. Ajá. E fixéstelo entre todos vos? Sí. Sí. Bueno, logo vamos a ver ese barco, a ver se está ben feito ou non, logo decimos, vale? Bien. Hai que estar moi agradecido a Laura, sabes, Laura que foi un pouco alma mater da comparsa. Que non se me esqueza tamén que quero darlle nome meu e nome de todos os comparsistas a Transportes Pacholo por cedernos o tremendo vehículo que nos cedeu, non? Esa plataforma enorme que a verdade é que é unha sensación. O povo eles ali son veciños, somos veciños todos. Eu fun directivo na anterior directiva da asociación e sempre se lles dixo que do que puderamos axudar que hoxe por ti, mañá por min. Que o sábado 29 de febreiro celebrarase a segunda edición do desfile do Entroido de San Amaro, que terá lugar por primeira vez en dito concello, o Concello de San Amaro. Ás 5 da tarde terá lugar a concentración das comparsas en máscaras no cruce de San Fiz. O percorrido será dende o cruce de San Fiz, rúa principal, Camiño da Touza, Campo da Feira. O remate haberá unha chocolatada para todas as persoas participantes. En caso de chuvia, trasladarase ao colexio. E un dos organizadores deste Entroido de San Amaro é o concelleiro da Corporación Carlos Pérez, que falou para Badal Novas desta organización e desta iniciativa. Sí, a todo que se queira animar a chegarse ao San Amaro será recibido, será ben recibido. Sí. Hai que alguna inscripción? Sí, máis ben unha inscripción para a hora de cortar tráfico e colocarnos, máis que nada eso. Unha chocolatada para contar máis ou menos a xente que veña, para que nadie pase sin a chocolate. Onde se teñen que inscribir, Carlos? No Concello, pois, o nombre da comparsa e máis os asistentes, máis ou menos os asistentes que veñan. Tampouco fai falta justamente os que sean, pero bueno, por ter unha pequena aproximación.
vai haber algún tipo de premio? No, en principio este ano non contamos con premio, para outros anos vindeiros, pois intentaremos, se podemos achegarlle algo, ben, pero en principio este ano só imos colaborar con unha chocolatada. E a Praza de Abastos e o Instituto Chamoso Lamas organizaron un sorteo dunha cesta do Entroido. Para recadar fondos para a viaxe de fin de curso dos alumnos de cuarto da ESO e de primeiro de bacharelato, que viaxarán a Suíza no mes de maio. Na entrega estiveron o presidente dos Praceiros, Eligio González, e o director do Instituto, José Vázquez, e a afortunada gañadora do sorteo desta cesta de produtos de Entroido, Beatriz. Hola, bons días, estamos aquí na entrega de unha cesta a Beatriz, que foi afortunada. Esta cesta é con motivo da excursión que vai facer alumnos de primeiro bachillerato e de cuarto da ESO do IES Manuel Chamoso Lamas a Suíza, e agradecer, como todos os anos, aos placeiros e a todos os colaboradores nesta cesta por a axuda que lle fan a estes rapaces para poder ir ao instituto. Levan, creo que 3 anos colaborando co alumnado, e nos agradecemento máximo, esperemos que sigan así todos os anos para que estes rapaces, facerlle unha axuda para esta visita que este ano é, como decía, a Suíza, visitar o CER, a ONU, o edificio da ONU, a Cruz Roxa, e esperemos alá en maio facer ese desplazamento hasta lá. Gracias de novo aos placeiros e a todos que colaboraron na cesta. Para nós é un placer moi grande poder colaborar con este tipo de eventos, como hoxe, como é esta cesta para o Instituto Chamoso Lamas, non? Eu, quero lle dar a noraboa a Beatriz, efectivamente, que foi afortunada dunha fermosa cesta, non? E, como non, darlle a felicitar ao director e ao seu equipo, por todo o que traballan, por todo o que fan ao longo do ano, por este tipo de actividades, neste caso, como é para unha excursión para cativos, non? Entón, nós, sempre estamos dispostos a axudar este tipo de eventos e a colaborar sempre dentro das nosas posibilidades, non? Entón, eso, darlle a noraboa tanto ao director como a Beatriz por ser afortunada de que se vai logar esta fermosa cesta. Dúas pulseiras deportivas, unha afeitadora, unha radio Vitage, un altavoz Bluetooth, unha tablet con funda e unha caixa de viño Pazo Tizón serán os premios que poderán obter os clientes e clientas da Praza de Abastos que merquen do 21 de febreiro ao 18 de marzo nesta instalación municipal. E por outra banda, Francisco José Fraga Cibeira será o candidato ás eleccións autonómicas de Espazo Común. Recortes cero, os verdes pola provincia de Ourense. Por unanimidade, as bases de Espazo Común tomaron o acordo de designar a Francisco José Fraga Cibeira como número 1 da súa candidatura para os vindeiras eleccións autonómicas do día 5 de abril pola provincia de Ourense. A proposta foi igualmente aprobada con apoio de todos os socios da coalición que concurrerá a este proceso. Recortes cero e os verdes. A experiencia política que atesoura, a pesar da súa xuventude, foron factores decisivos no apoio total recibido pola proposta. Fraga cifra en 10.000 votos os necesarios para que a provincia se poida contar ao fin cunha representación propia e exclusiva en Santiago. Confía en elaborar unha lista o máis representativa posible das comarcas, das problemáticas e das realidades de cada recuncho da xeografía provincial para que a cidadanía teña cada vez máis claro que de querelo así e apoiar a súa candidatura, a fin Ourense decide. E o Concello de Ribadavia solicita un obradoiro de emprego conxuntamente con Carballeda de Avia e Castrelo de Miño.
O Concello de Ribadavia actuará como entidade promotora e representante da agrupación de concellos constituída como Carballeda de Avia e Castrelo de Miño para a solicitude deste obradoiro de emprego. O obradoiro de emprego solicitado contará con 20 prazas para o alumnado agrupado en 2 módulos formativos, un módulo agrario e outro de enoturismo. O proxecto de obradoiro de emprego presentado ante a Consellería de Economía, Emprego e Industria conta con un orzamento total de 347.000 euros para unha acción formativa con unha duración de 9 meses máis 3 meses de prácticas en empresas. Este proxecto de obradoiro denominado Ribeiro Turismo e Agro contará con 2 módulos formativos diferenciados para un total de 20 alumnos, 10 en cada un dos módulos. E lembramosles tamén que no Auditorio Municipal estes días acolle a exposición de arte colectiva Art Enteiro, con 49 pinturas, fotografías e esculturas de 41 artistas. A mostra de arte colectiva Art Enteiro, que organiza o Centro de Estudos Chamosolamas, coa colaboración do Concello do Carballiño, inaugurouse o pasado sábado na sala de exposicións do Auditorio Municipal Manuel María, onde permanecerá aberta ata o 21 de marzo, cos seguintes horarios de visita: de martes a venres, de 18 a 21 horas, sábados, domingos e festivos, de 12 a 14 horas. A exposición contén 49 obras de pintura, fotografía e escultura de 41 artistas, 29 homes e 12 mulleres. E lembrarlles tamén unha información moi importante. Xa están á venta esas entradas para a gala benéfica de Asdifica, que será o vindeiro sábado día 29 no Auditorio Manuel María. Lorena Rodríguez, presidenta de Asdifica, a Asociación de Discapacitados Físicos do Carballiño, e a directiva Clara Fernández estuveron nos estudios de Badalnovas para falarnos da gala benéfica solidaria para recadar fondos para a asociación. Dita gala terá lugar o día 29 sábado no Auditorio Municipal Manuel María. Será ás 5 da tarde coa participación do Grupo Escadelos a un prezo de 3,50 €. Este pasado luns por a tarde, para celebrar o Día de Rosalía, tivemos a actuación das pandereteiras Néveda. Boa música a cargo do cantautor Andrés Fernández e poemas de Rosalía de Castro que leeron parte dos asistentes. E corpiño sin alma, festa sin trigo, pau viradoiro que onda queira que vaia, troncho que troncho. Mais eu entendo un homiño, Virxe do Carme, non hai mundo que chegue para un folgarse, que zambo ou trenco sempre é bo ter un home para un remedio. Eu sei dun que cobiza, causa miralo, lanzaliño de corpo roxo e encarnado, carniñas de manteiga e palabras tan doces cal mentireiras. Por el peno de día, de noite peno, pensando nos seus ollos color de ceo, mais el, xa doito, de amoriño se entende de casar pouco. Las mañas vencediño, cuco canta cucú. Las mañas vencediño, cuco canta cucú. Como teño por veciño, eu trato cuco de tú. Como teño por veciño, eu trato cuco de tú. O xoves haberá unha situación de novo de inestabilidade e se rexistrarán algúns orballos durante a mañá que darán paso a claros durante o día. As temperaturas ascenderán entre lixeira e moderadamente.
Lembrarlles a todos vostedes que a farmaza de Garda, se a precisan para esta xornada, será a farmaza Campos, situada na rúa Calvo Sotelo. E o luns tivo lugar tamén o tradicional desfile do Entroido de Maside. As comparsas animaron notablemente a previa do concurso que tería lugar o martes no Carballiño. Pois nos rematamos, facémolo como cada día, agradecendo que estén todos aí cada día. A súa fidelidade é moi importante para nós. Moitísimas grazas pola súa atención. Voltamos a cita mañán, que xa a piques de rematar a semana. Desexarlle que pasen unha boa xornada e moita precaución nas estradas.